Coruña, de esa Coruña que agromaba, da que chegaron tantas familias, moitas provenientes das aldeas, e que tomamos os diferentes barrios. No caso de Mandia, Galorzá, pero tamén no Ventorrillo, tamén en Lavañou, tamén na Cidade Escolar, tamén en Monte Alto, tamén nos Castros. Hai representación de todos eses barrios, hoxe, e xente que vai estar aquí. Temos da Barrio dos Castros a Peón, temos da Galorzá, temos a Lugar da Lugre, temos a Benito Romero, dos diplomáticos de Monte Alto, temos moitos máis. E hai que decir unha cousa, moita máis xente que merecería estar hoxe aquí. A banda Bravú, para homenaxear a Mandui, debía ter algo así como 1500 membros, porque Mandui está no espírito de prácticamente todos os músicos coruñeses dos últimos 30 anos. Quen non tocou con Mandui? Pois hoxe vas te arrepentir de non ter tocado con Mandui. Hai que decir que Mandui tocou con todos, porque ademais, no seu caso, reunía a cualidade de cantar e de contar historias co seu baixo en todos os estilos musicais. Foi un tipo que estivo no Arnalubre tocando música máis tradicional, estivo nos Diplomáticos de Monte Alto, estivo nos Friquipaldis, estuvo con María Urugú, estuvo con Liñares, con María Mosteiro, estivo en mil grupos da cidade, na Sonora Callejera, e sempre co sorriso na faciana. Por eso, imos ver unha vez máis Mandui sempre con nós. Ese sorriso que Mandui sempre tiña na cara. Decimos que, e é verdade, ¿no?, é un representante deses rapaces nacidos nos barrios, e que hoxe estamos aquí en María Pita demostrando que desde os barrios tamén se poden chegar ao epicentro da cidade. É unha noite nas festas da cidade. Mandui ben merecería o mes enteiro de agosto, pero esta noite vai ser grande. E imos empezar como empezaron todas as cousas, con música de pachanga, porque él, na súa trayectoria ampla musical, tamén amaba pachanga, tocou en algunhas orquestras do país e tiña verdadeira adoración por los arranxos musicais dunha das grandes orquestas de Galicia, Los Satélites. Na súa etapa do instituto coincidiu con Gastón Rodríguez, fillo de Roberto Rodríguez Camaleón. Gastón Rodríguez, gran músico da cidade, escribió os arranxos para que o seu pai le soltase a guita. E Mandui Martín, máis aficionado de entrada ao jazz que a música da pachanga, pillou o rollo e dixo: neno, esto de la pachanga mola. E así empezaron moitas cousas. E ahora imos empezar ca Sateliteira da banda Bravú. Thank you.
arrachito tal. Con mami aquí estamos, a Bandaguay. Así fue que empezamos.